Propostas, escritos, non é máis que escritos, sí. Bueno, nós presentamos, bueno, o BNG presentou un escrito no que se pedía a restitución do médico por parte do Sergas. Denunciábamos demoras en citas que cuadriplicaban o habitual, reducción á metade do servicio médico, de 2 médicos pasamos a 1, co que supón Isen-Oia, que só hai 2 médicos, e que o Concello actuase ou mediase co Sergas. O meu recibí unha resposta do alcalde, que vou ler a última frase. Agradeceríamos que antes de por o pobo contra o Concello verifique con nós os trámites que se están xestionando para solucionar os problemas. Eu non referido a isto, quero decirlle unha cousa, que non confunda o que a institución co partido. Eu son parte do Concello, como comprenderá, non vou por o pobo en contra do Concello, son do parte do Concello tamén. Creo que reaccionou tarde. Agradecería que as próximas sesións co Sergas, aparte de facelas por teléfono, que as faga tamén por escrito para que queden constancia. Primeiro creo tendo claro todos que eu cando me dirijo á corporación ou un número de población penso sempre que a parte do Concello non me dirigía a él bien. Por outra parte creo que se dice na carta que cando usted reclama que se pode reclamar por supuesto non nos estábamos a dormir, sino que estábamos moi informados do que pasara. Eu ao dar paso a Rosa, porque a doctora Romero fixamos a intervención e ela vai explicar a verdade. Pois ben, desde o día 1 estábamos xa entrando con a directora especial de Vigo. Sabíamos en todo momento pues, que non había médicos, porque sabíamos tamén que non había médicos, que a licencia vacía, que había muchos médicos de baixa e non había ningún suplente para poder mandar, e que tan pronto como aparecerá un que mandaba. En principio se me dixeron que o día 14 unha médica de Vigo do Collerais, el preso que estaba ali era Álvaro, e o mandaban para aquí. En todo momento me dixeron que hasta o día 14 ia ser imposible. Entonces o día 16 a primeira hora, aí está bien. Moi ben. Bueno, en todo momento estamos en contacto, despois de que fixe un montón de chamadas, salí un montón de veces, bueno, con visión especial en Vigo, en todo momento me dixeron que hasta o día 14 ia ser imposible. Bueno, pues eu sigo reiterando que as próximas sesións, aparte de telefónicamente, as pagades por escrito para que queden constancia tamén. As páxinas, además que nada un pouco... Non, sí, pero bueno, podelas facer das dúas, non son incompatibles as sesións. De todos os xeitos, eu creo que esta política sanitaria por parte do PP, que está na Xunta gobernando, o que fai é degradar o servicio público de tal xeito que a xente chega un momento en que dice a sanidade pública é mala, porque a xente na rúa ten ese concepto, xa, a sanidade pública non vale, se queres que te atendan de verdade tens que ir a sanidade privada. Eu creo que iso é unha estrategia política por parte do PP, xa digo a nivel nacional, para desprestixiar a sanidade pública. Non sei que opinan vostedes disto. Seguramente todo o contrario a min. Todo o contrario. Ven arrastrando dele co seu partido. Home! Non iba a ser culpa de mi partido. Xa me parecía a mí. Xa. Menos mal que gobernar 4 anos. Antes de mi partido non hubo nada. Non había vida. E é tan verdad como o nombre que ten Alejandro Rodríguez. Eu, como alcalde en Vigo, ya anda conselleiro de Sanidade, miramos 3 proxectos que presentou o señor Touriño. Estes 3 proxectos ascendían a 350 millóns de euros do novo hospital de Vigo. Non había comprado ni un centímetro de terra, pero sí, xa aprobamos os fundidos de Galicia 350 millóns de euros. Ben, de aí ven ese déficit que temos. E, bueno, debemos sorte que as farmacias de Galicia non lle pasan unha Castilla-La Mancha. Sigamos. Mucha urgencia, si no hay respuesta, pero urgencia está por delante. Se votan por urgencia de Roberto. Pero a moción do PSOE non quere someter a votación, porque enseguida entrou José Miguel e vale, que quedou a moción. No, bueno, a mí preguntou se sabía escrito, se eu entrei. Estamos de acuerdo, podamos. Los votos
favor da moción. Todos a favor. Unanimidade, entón. Quinto, control del órgano de gobierno. Ruegos o preguntas. ¿Quién empieza? Señor Miguel, empieza usted. Bueno, teño varias, que vou unha por unha ou... Para as preguntas, algunas cosas son de salud, Sí. outras, que ha habido información, pues han dado una por outra, pero bueno. Bueno, quería facer un rogo para empezar, que é a reposición do material deportivo da pista deportiva que hai en Vila de Suso, que hai un par de canastas que están deterioradas e non se pode xogar ao baloncesto ali, entre outras cousas. Entón, é un rogo que fago, que se repoña ese material. Señor Elvino, eu vou falar de deportes, Deixame falar das canastas esas. É unha desas que se responde, hai que mirar un tableiro mellor, sabes, porque senón é aglomerado e do que aquí deixo. Entón é cuestión de Vale. bueno, eu tomo una. Sigo. Quería preguntar polos vertidos de augas fecais, digamos, de sartaxes, de Porto Sanín e debido ao que vostedes chaman depuradoras, nas orelludas tamén debido ao que vostedes chaman depuradoras, e no Porto de Oia, que sendo o punto de máximo atracción turística, é lamentable que teña o cheiro que ten. Nada máis que dicir. no Porto de Oia, Miguel, non cheira a depuradora. Non é depuradora, No, hai eu sei que ao acabar este pleno e se non, repondremos un letrero. Pois claro, a xente confunde que somos nós, uns cochinos, e nós non somos. É así. Eu sei que ao acabar este pleno vamos a donde está o vertido. Non é do outro día. Pois a depuradora non sei. Aí é invertido. A ver, non vamos a negar a evidencia. Sabe todo o mundo. É que amigos grandes Sabe todo o mundo. Divertido puntual, efectivamente, que hubo acercamento, pero foi a mala fe, o sea que non é desvío, foi a mala fe. Levantaron a raqueta e taparon, o sea que había un saco, con pedras incluso, no tubo. Bueno, pero foi o sea, tú sabes que no me botaron los 7 polvos. Vale, sacamos 7 polvos nuevos, claro. Pues por la tapa de horno ni por baño, ni por ninguna. Pero bueno, claro. Entonces estuvo incluso tratando de puntear las arquetas, los elementos, puntear las molduras para que no las no, pues bueno, poder haber puntualmente algún vestido, puede haber. O sea, mañana estamos hablando de la secretaria máis nós para as áreas de nós agora xa temos un espacio de reducido importe para nos hagan a última fase das medidas son de Museo do Mexida e de una vez por todas arrancar o proceso de en cuanto a sartaxes os dos que están ao lado están hablando do tema o parecido complicado pero bueno, está ser Pero é complicado por... O que non sabes hasta onde ven, levantamos as tapas todas si colles no momento que están vertendo podes chegar a onde é, pero se non, mira os leis no mar e non sabes onde ven, porque nas arquetas non é. Entón debe haber un tubo metido na alcantarillado que está tapado e non vamos encontrado, pero se demos pantalóns. agora desde ese día non volveu a salir máis Falamos por veciños todos, andamos de casa por casa. Bueno, sei que se fixe unha obra en Porto de Barco que bueno, que se fixe foi tapar o aliviadeiro que había po mar que estará vertendo no outro lado agora, pero bueno pues nada estades nisso, vale. Continúo. As obras enlazando para non perder. Cando falou do argazo, que pasou precisamente co argazo? Fixeron sacar algas aí, non se deixaron cale o pasado obligamos ao Porto a sacadas. Este ano sacámonos tamén, non? Sacámonos dos e atrás, pero bueno, non temos suficiente máximo rendimento como para sacar un cano así sacamos todos os días. Entonces, vamos a outra parte, pero... No,
No, a pregunta miña vai por outro lado, porque me dixeron concretamente que o Ayuntamiento tratara de facer esa operación e Portos de Galicia de prohibira. É verdade? Non, Ao radio, iba por aí. Portos no pasado, nós puxamos a máquina, eles os camións, ou ao revés. É que me extrañou porque se quitan algas e o Ayuntamiento que non lle deixaran, me extrañaba ese lugar. Bueno, ahora vou me referir ás obras do carril bici sobre todo de Baiona hacia Guarda, que non sei que opina, ou gustaríame saber se están facendo algún tipo de xestión polo muro que están facendo, que iso é unha aberración en toda regla, vamos, desde o meu punto de vista. É feísmo en estado puro e ademais creo que ten un convinte que están pechando a maioría de accesos que había ao mar a través de carreiros, camiños. Quería saber se está facendo algún tipo de xestión ao respecto. É unha aberración. Eu falei que conseguiría buscando. Mira, só nos faltaba esta. Cuando están prohibidos por costas, por ser tipos de obras, tal, ben, as situaciones fan un hormigón en toda regla aí, o sea, non se implica, non? Ben, independientemente de que os productores temos o vídeo de ir para adiante e a tomar, nos van a dar un... Sí, pero os que van de copiloto non ten por que mirar... É unha aberración. Despois, eu trasladei a Fausto Núñez, e despois a Monte, era unha serie de queixas de varios vecinos que o muro ese que dixeron cortando a entrada das fillas. Iso non é normal. Entón, bueno, se miña comunicado, esperando do muro, eu digo, a dentro do muro. É manipulación. Moi ben, continuo. Quería saber se está facendo algún tipo de xestión no referido ás ambulancias do Val Miñor, que polo visto prestan servizos en Noia tamén. Estáse reducindo o servizo de ambulancias na área do Val Miñor. Non sei se ten noticia disto. Sí, tengo noticia disto, que estuvaron os servizos de ambulancias do Val Miñor. O outro día, como hasta ahora, anunciando un tipo de gestión, porque de momento consideramos que non estamos entendidos por la Guardia, e de momento necesitamos porque non estamos demasiado claro, a non ser que se presente algún documento o que diga, posicionarse de un xeito, pero non é así moi claro. Vale. Eu creo que se debería facer algún tipo de xestión, máis que nada porque se algún día se dá a casualidade de que os da Guarda non poden vir, polo menos que teñamos un servicio digno por parte do Valmiñor. Xa que estamos aquí entre Valmiñor e Baixo Miño, contrapón as posturas. Entón, pues, si a veces non temos nada de entendimiento, non era un fallo, un erro, porque cousa, bueno, pues, un escrito que diga, mira, efectivamente, pues, que non vai a solar, tamén ten que atender unha parte do Baixo Miño, entón, pues, oiga, quedamos no Baixo Miño, pero a partir de un día de solar, me callo, non tiña máis información. Continúo. Quería saber se temos algún tipo de relación coas empresas Urbaser ou Celtaprix, que son Urbaser ou Celtaprix. Celtaprix non me sona nada. Urbaser, sí. Urbaser, sí. Porque, bueno, non sei se o sabe, pero hai un fraude na reciclaxe do lixo por parte destas dúas empresas. Bueno, están investigando a 30 concellos e quería saber se vai tomar algún tipo de medida con esta empresa, porque o que fan é coller o vidro, o cartón e o resto do lixo, mesturar todo, o traballo que pasa a xente separando, eles collen, mesturar. Eu dixo que nós temos o contrato con Urbaser, eu non sei se ten meses, pero Urbaser é unha empresa, ou era a mesma, non? Que son as cousas que recollen o cartón, os que non ven Urbaser. E, bueno, eu está moi contado. Non sei se o cartón leva algo máis ou algo. Pois eu poríame en contacto coa Xunta, que é a que está investigando este asunto, para sancionar por parte do Concello a esta empresa, polo menos, ainda que non o fagan desta Xunta, que son capaces de todo, pois polo menos ese Concello que se tomen cartas no asunto. E a última, se fixa algunha delegación de competencias máis, ainda que no listado que se nos pasou de decretos non ven ninguna delegación de competencias máis. Víase Obras Eugenia, Administración Sanidade e Patrimonio, Rossi. Non sei se delegou algunha máis ou siguen estando todas na súa persoa, vamos, que o que delega as competencias. Están delegadas, eu
non están delegados, si os médicos temos delegado ainda, están delegados xa de todas secretarios. E lo de deportes, e lo de cultura, e lo de... Bueno, cada cosa de la banda súa, vas a poder poner muchas delegadas. Moi ben, e máis que nada para que a xente sepa quen se ten que dirixir oficialmente, claro. Sí, señor. E non teño nada máis que dicir.